Saúdos e benvidos ao resumo do primeiro trofeo de ciclocross Concello de Pontevedra, novena xornada puntuable da Copa Galicia 2016. Despois de varios anos de ausencia, a cidade de Oleiros volveu a coller unha competición de ciclocross gracias ao traballo conxunto do Clube Deportivo Pinarium, o Concello de Pontevedra e a Federación Galega de Ciclismo. O escenario foi o Hipódromo de Campañó, un circuito tan espectacular como exixente, unha gran resposta de participación con 259 inscritos, e os encargados de abrir a xornada foron os corredores alevins e infantís que na carreira promoción pasaron en grande. Arrancaban os cadetes na primeira saída dunha das categorías puntuables para a Copa Galicia, e o líder Carlos Canal do Maceda e o seu principal rival na xeral, Mario Fernández, representante do Rosal, marchábanse por diante de Jorge Fernández do Coruxo. Bandeirazo inicial para os Máster 40 con Manuel Armada, Asociación Galega de Ciclistas, ocupando a primeira posición deste ranking, unha categoría con gran poder de convocatoria, e os seus corredores enchían de actividade o trazado do Hipódromo Pontevedrés de Campañó. Nesta primeira quenda de saídas faltaban dúas carreiras por poñerse en marcha. Aí temos os Máster 50 e 60 con Javier de la Fuente, ciclista do Betanzos, lucindo a camisola de líder. O primeiro obstáculo que se topaban os corredores era esta zona de escaleiras, e a partir de aí empezaba unha longa subida. En esa ascensión, Marcial Rodríguez situábase primeiro e abría oco respecto ao líder de la Fuente. Restaban por entrar en escena as rapazas cadetes. En o seu inicio, a primeira clasificada na xeral, Antía Martínez, quedábase un pouco enganchada. 4 categorías en liza. En os Máster 40 establecíase un terceto cabeceiro co líder Manuel Armada, Guillermo Álvarez, corredor do Fornelos, e José Antonio Pazos Ñaca, do Muchas Carnes Parente. Os tres ian protagonizar unha carreira realmente vibrante. Noutro duelo pola vitoria e tamén polo primeiro posto na xeral, Mario Fernández resistía o empuxe de Carlos Canal, invicto ata esta cita, aquí a perder esa condición e tamén o liderato nos cadetes. As 4 carreiras achegábanse ao treito final. Nos Máster 50-60, Javier de la Fuente intentaba sen éxito reducir a súa desvantaxe respecto a Marcial Rodríguez, que manexaba un minuto de renda. Na proba que non había diferencias entre os primeiros eran a Máster 40, o Ourensán Ñaca quería poñer terra de por medio, pero non cedían nin o líder Manuel Armada nin Guillermo Álvarez. Estaban a piques de vivirse os primeiros finais. Na carreira cadete, Mario Fernández do Rosal sorprendía a Carlos Canal e facíase coa vitoria e co primeiro posto na xeral. O líder que non fallaba era Manuel Armada, da Asociación Galega de Ciclistas, superando a Guillermo Álvarez nos Máster 40, e con máis marxe para celebrar a vitoria presentábase Marcial Rodríguez do que Bici Marci Sport, vencedor nos Máster 50-60. E por último, Ana Mafalda Sá, a portuguesa do ASC Vila do Conde, acababa unha incontestable vitoria nas cadetes. A segunda quenda de carreiras iniciábase cos Máster 30. Andrés Calvete portaba o mallot de líder e o seu compañeiro de equipo no Cambre Renault Caeiro, Luciano Carretero, encargábase de enfilar o grupo de cabeza, ata que quedou reducido a 3 unidades, con 2 representantes do Cambre e xunto a eles o portugués Manuel Filipe López. Na liña de saída comparecían as mulleres Elite Sub-23 e tamén as juniors. Dende o principio, as ciclistas do Fornelos de Montes asumían o mando. Desire Duarte, primeira clasificada Sub-23, marchábase por diante e con ela non ia tardar en contactar a súa nai e líder Elite Isabel Castro. Este tándem familiar que 2 días antes dominara na 8ª xornada da Copa Galicia en Boiro volvía a impoñer o seu ritmo en Pontevedra. Castro notaba moi boas pernas e comezaba a poñer en apuros a súa filla Desiré. Por detrás delas marchaba a gañadora da Copa Galicia no 2015, Sandra Moral, do Cidade de Lugo, ocupando a terceira praza. E vía como cada vez as dúas ciclistas do Fornelos gozaban de maior vantaxe. As junior marcaba pauta a portuguesa Jessica Silva e o ritmo da lusa intentaba aguantar Sara Trigo do Cidade de Lugo,
portadora do mallot de primeira clasificada da súa categoría. Outro líder, neste caso nos Master 30, Andrés Calvete, pensaba a corda co obxectivo de despegarse do seu compañeiro carretero Ide López. Con moita chispa, os tres neste treito de escaleiras. Os dous do Cambre están monopolizando esta categoría. En Pontevedra, o seu habitual pulso, sumábase López, que en todo momento se mantivo nun segundo plano. Os perseguidores xa cedían máis dun minuto. Por diante, Calvete continuaba coa súa aposta. El carretero, que nesta curva imos ver como saca o pé. Por detrás del, sempre pegaba a súa roda, o Luso López. A que si lograba quedarse en solitario era Isabel Castro, e a líder elite descolgaba a súa filla e líder sub-23, Desiré Duarte. A dureza do trazado de Campañó, que pasaba factura, e Carretero lanzaba un ataque que ia resultar decisivo no desenlace da carreira Master 30. Non podía irse co seu compañeiro, o líder Calvete, e a súa roda pegábase o Luso López. Carretero que siga directo polo seu cuarto triunfo da temporada. En a loita pola segunda posición, Calvete resistíase a ser adiantado por López. Con pouco máis de 10 segundos de renda, Luciano Carretero cruzaba a liña de meta e non defraudaba cunha das súas habituais celebracións, marca da casa. E o dobrete do Cambre rubricaba o Andrés Calvete, que unha xornada máis continuaba como líder. Un paso aínda máis grande hacia a vitoria final na xeral da Copa Galicia estaba a dar Isabel Castro na carreira elite sub-23. Nesta ocasión non houbo pacto entre a Pontarea e a súa filla Desiré Duarte. Unha ten 21 anos, a outra 46, e as dúas ciclistas do Fornelos estánse amosando insaciables durante toda esta campaña. Tanto o título elite como o sub-23 estaban quedando sentenciados en Campañó. Últimas pedaladas nas juniors para Jessica Silva. A representante da formación lusa do ASC Vila do Conde impoñíase con 2 minutos e 11 segundos de vantaxe sobre a líder Sara Trigo, a docidade de Lugo, que prácticamente se garantizaba o triunfo na xeral final. Cruzábanse Castro e Duarte. Esa vantaxe da corredora elite era suficiente para que na liña de meta se anotara a súa quinta vitoria parcial desta temporada. 51 minutos e 12 segundos foi o tempo que invertiu Isabel Castro. A continuación remataba a súa filla Desiré Duarte, primeira sub-23, e a terceira praza correspondíalle a María Jesús Barros do Espol. Para a traca final xa estaban preparados os elites sub-23. Sorrintes na saída Samuel González e Raúl Fernández, que ian ser dous dos grandes protagonistas desta proba raíña masculina, que se ponía en marcha cos problemas mecánicos para Raúl González do Maceda. Non esperaban por ninguén os tres homes máis fortes nesta Copa Galicia: o líder absoluto Mauro González, Raúl Fernández e o primeiro sub-23 Samuel González. Distanciábanse de Adrián Valverde e de Darío Otero. Última saída, botaba a andar a categoría junior con Pablo Álvarez, ciclista do Cambre, vestido de líder, e acompañado por Adrián Barros do Coruxo, que buscaban a roda de Guillermo Janeiro do Marín e de Jorge Suárez do Cidade de Lugo. Inicio da segunda volta elite sub-23, altura do trío cabeceiro. Estaban a piques de chegar Adrián Valverde e Darío Otero, pero do compostelano non conseguiría conectar por mor dos problemas mecánicos. En un segundo grupo circulaban José Rodríguez, Aquiles Sordo e Javi González. Nos juniors, Guillermo García, Adrián Barros, que se enganchaba o manillar na baranda, e Jorge Suárez, o Cidade de Lugo, que non resistía o ritmo dos dous primeiros. E apaixonante esta categoría, con Suárez e Pablo Álvarez igualados a puntos no máis alto da clasificación, intentando enganchar coa cabeza de carreira. Nos elites sub-23, o trío xa era un cuarteto. Tiraba Samuel González do Salvaterra, a súa roda Raúl Fernández, representante do Fornelos. No terceiro lugar Mauro González, e pechando Adrián Valverde. Pouco ia durar a unidade, e os sub-23 Samuel e Raúl conseguían uns metros de vantaxe. A aceleración de Samuel, vencedor das 3 últimas xornadas deste certame autonómico. O ataque dun dos dous líderes do Salvaterra atopaba a réplica de Raúl Fernández, pero intercambio de golpes non mandaba lona nin a Mauro nin a Adrián Valverde. Moitas alternativas nas dúas probas. Volvemos a junior con Adrián Barros abrindo un mínimo oco sobre Guillermo García, perseguindo do Marín o representante do Coruxo, que se lanzaba nesta baixada. Os dous primeiros estabanse xogando a vitoria no trofeo Concello de Pontevedra, mentres que Jorge Suárez e Pablo Álvarez
mantiñan un pulso pola clasificación xeral. Mientras tanto, nos elites sub-23 en plena subida, Samuel González probaba os seus rivais. Vaya carreiróns os que estaban a vivir en Campañón. A toda velocidade, dando o máximo, Guillermo García ascendía ata a primeira posición nos juniors. O seu ataque non o podía neutralizar Adrián Barros. En a pugna pola terceira posición e o mallot de líder, Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro descolgaba a Jorge Suárez. Outra vez volvían ser 4 os integrantes do grupo cabeceiro nos elite sub-23. Os dous representantes do Salvaterra seguían endurecendo a carreira. Tiraba Samuel González e Mauro, que ia pasar de pechar este cuarteto a marcarse este cambio de ritmo. De Raúl Fernández resistían ante a estrategia do líder absoluto do sub-23. Outra loita na entrar no top 10. Atopamos ao gañador do Tour de Francia 2006, Óscar Pereiro, que volvería a mostrar a súa clase rematando un décimo nos juniors. Esa era a diferencia entre os dous primeiros, suficiente para que Guillermo García obtivera a súa primeira victoria da temporada. Triunfo do corredor do Marín con 16 segundos de vantaxe sobre Adrián Barros. Estaba por dilucidarse a proba raíña masculina. Samuel González e Raúl Fernández sempre na primeira liña, pero cada vez que levantaban un pouco o pé do acelerador, Mauro González volvía a conectar e moi preto deles continuaba Adrián Valverde. Samuel insistía poñéndose en riba da súa bicicleta. Desde un instante para tregua, o seu compañeiro Mauro volvía a tomar o mando con Valverde a continuación. Ainda non dixera a súa última palabra o corredor dos Rías Baixas, e antes de comezar a última volta, quen pedía paso era Raúl Fernández. O ataque do Fornelos sí que fixo dano, descolgou a Mauro e a Valverde e puxo contra as cordas a Samuel, pero o sub-23 do Salvaterra está nun momento de forma incrible e despois de que soara a campá, atacaba na subida e marchábase en solitario, abrindo unha diferencia de 15 segundos respecto a Raúl. É Samuel que avanzaba imparable cara a súa cuarta vitoria consecutiva. Na loita pola primeira posición elite, Adrián Valverde no man a man con Mauro González. Metros finais para Samuel, que non se relaxou ata presentarse na recta de meta e cun tempo de 56 minutos e 54 segundos erguía os brazos e celebraba con rabia un novo éxito. 14 segundos máis tarde que Samuel concluiu Raúl Fernández. En o sprint por ser o primeiro elite, Valverde batía a Mauro González, que unha semana máis continúa como líder. Estamos no podio co vencedor Máster 50-60, Marcial Rodríguez. El triunfo en Máster 40 para Manuel Armada. Na proba raíña femenina, victoria de Isabel Castro. En Máster 30, Luciano Carretero. Nas cadetes, a victoria de Ana Mafalda Sá, a portuguesa. Nos cadetes, Mario Fernández, que se vestía como novo líder despois de gañar en Pontevedra. Nas juniors, a victoria de Jessica Silva. Nos rapaces juniors, Guillermo García. Adrián Valverde foi o primeiro elite. E nos sub-23, Samuel González. Con todos os líderes a falta de dúas probas para o final, deixámolos coas mellores imaxes do Trofeo Concello de Pontevedra. Moitas gracias pola súa atención e ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.